Hay xentes que renegan do seu propio idioma cando non lle sirve para andar en polo mundo e entenderense ca xente de outros povos. Está en efecto unha desventura necesaria e polo tanto non hai razón para que un home renegue do seu idioma ou dos idiomas que él non comprende. Dentes que saímos do paraíso terrenal, ficamos sometidos por lei de naturaleza a variedade de linguas e culturas. Cando éramos felices porque vivíamos como animais, solo cantábamos o himno da nosa especie, un ouveo que nos servía de linguaxe para as nosas reducidas e invariables necesidades. Unha lingua non nasce por vontade dos homes, senón por necesidades do seu progreso, e non está quedan que así o decidan as leis do país e se organicen academias para fixala. A evolución das linguas é inevitable, e a política só pode entorpecer e violentar o desenrolo lingüístico dun país, sempre con perxuicio da potencia creadora do pobo.